ainda que indudablemente todo este problema creou a Autoridade Portuaria de Vigo, precisamente, non? Por que digo que creou a Autoridade Portuaria de Vigo? Porque cando se embargou de forma absolutamente ilegal as concesións, estes señores viraron para outro lado e, consecuentemente, hai unha usurpación de terrenos do dominio público. Ese problema non o vai arreglar, por desgracia, parece ben, muchísimo, estamos que rescaten a concesión. Decimos que estamos dispostos a incluir todo o que é o corpo dos acordos que se propoñen neste punto. Dito isto, con respecto ás cuestións que se están planteando, naturalmente, se está dicindo que non se actúe dentro das competencias do... Non se oi! E digo que, con respecto a outra proposta, indudablemente eso xa está recollido na proposta que se fai desta alternativa que se desquerdas, porque non se está planteando outra cousa que se actúe coas medidas que están ao alcance desta corporación local. Eso é inequívoco tamén. Pero, mientras tanto, que paralicen a obra. Sí, naturalmente, porque... Mientras tanto, se mantén en silencio porque está no uso da palabra un concello. Mientras tanto, se mantén en silencio. Soto, a ver si suspendo pleno, que lle gustaría. Soto, No, pero eu que quere, la cala boca, por favor. Eu insisto que coas medidas No, mientras así que te conoces de sobra. se poñen en riba da mesa... ¡Dale volumen a eso! Dale volumen que no se oye. ¡Os marineros queremos oír! A ver, estou dicindo que é difícil porque isto non ten máis volumen, non? Levando de agosto é imposible que o micro dé máis. Eu creo que en definitiva non se trata de enrollar a ninguén, como acaba de decir un intervinte agora, se trata de paralizar esas obras porque indudablemente son unha agresión contra o pobo de Cangas, en especial contra os mariñeiros. Isto é unha evidencia. Entón, por ese motivo, creo que é un problema de vontade, máis que unha cuestión de legalidade, porque a legalidade, vemos o que está pasando agora mesmo en Vigo, que hai unha orden para que desaparecen determinado tipo de instalacións portuarias que se fixeron ilegalmente, pero quen as vai a botar agora abaixo? Estes señores están actuando do mesmo xeito.